Todos sonhamos con algún día achar a jogada perfeita na nosa vida. Ese é o título de 2 libros que falan de historias esportivas. Eu son un escritor, Jaime Fernández Garrido, estou morando na España, Santiago de Compostela. Originalmente nacín lá e no ano 1992, nun dos 4 Jogos Olímpicos donde tive o privilexio de ser capellao olímpico, lanzamos ese libro con historias esportivas reais que teñen moito que nos ensinar na nosa vida. E na verdade que cando estamos leendo a Biblia, a Palabra de Deus, vemos quase 100 versículos que se refiren directa ou indirectamente ao mundo do esporte. Porque o mundo do esporte ten moitos principios básicos para a nosa vida, en canto a disciplina, en canto ao noso alvo, o noso objetivo, en cuanto a saber o que a gente está vivendo, moita coisa. Mesmo o apóstolo Paulo falaba en moitas ocasións de como a nosa vida era como unha corrida, como tiña un monte de persoas ollando e como temos que non somente participar, sino tamén viver dun xeito diferente. Por eso agora, pensando nos Jogos Olímpicos do Río, vai ser moito importante para você ler o Liña de Chegada. Ao longo de todo un ano, porque é un libro devocional, vai achar historias que teñen que ver con todo, absolutamente todo, na vida cristã. E non somente poder ler ese libro, sino ir lendo toda a Biblia ao longo dun ano. Engraçado que moitas persoas que já coñeceron o libro están usando ele no medio familiar, mesmo para juntar toda a familia e ler cada día unha historia coa súa aplicación espiritual. E mesmo que você non goste moito do mundo do esporte, miña mãe já é moito maior e ela nunca asiste a ningún jogo, mas ela recomenda sempre o libro às persoas, e non tanto por eu ter escrito, sino porque sempre ten unha aplicación espiritual que fala da Biblia e da persoa do Señor Jesús. A gente non ten que esquecer que o mesmo Señor Jesús usou moitas historias para explicar as lições do reino. Entón, a gente ten que usar cualquier tipo de historias para as persoas comprender, non somente na súa mente, sino tamén no seu corazón, o que o Señor está ensinando. Por eso o libro Liña de Chegada pode ser unha ferramenta realmente válida para proclamar o Evangelio do Señor Jesús.